Ola María, vamos oh, ver que, que nos presentas hoxe pois xa se comezamos con un tema que comentábamos antes que non pasa de moda, non, por decirlo de algún xeito. Polo que Mal que nos lindo, pese, te, pero... non non pasa porque creas que non mm, sempre, a guerra se ainda sí, queda moitos e sempre nos contaron siempre, moitas siempre historias sobre novas. sobre a a a Guerra Civil. Pois neste caso, historia da Guerra Civil contada por dous hermanas. eh as dúas irmáns son Carlota e Fernanda García del Real, E, bueno, é unha adición a cargo de Lourenzo Fernández Prieto, que é catedrático da, da Facultade, da Facultade de, Historia de que de, Historia, de, aquí de e, e Gustavo Herbella, que é un investigador tamén na propia facultade. Non? E entón, o novedoso, por decirlo de algún xeito, non? que ten sí, este porque libro... porque sobre a Guerra Civil hai, claro, hai moitos, moitos libros, moitos, desde pero, todos os puntos de vista. Claro, eh? Desde todos pero, non, por no, eso porque digo. Porque nos faltaba este, é eh? claro, moi feminino. Estas, eh, estas dúas irmás, eh, a novedade é Por un lado, que elas mm, non eran políticas, non eran militantes, non foron víctimas directas, non eran xente de a pé, simplemente. E por riba, a cada unha delas, a guerra colle unhas nun sitio distinto. Unha estaba entre Ribadeo, León e Donosti, que era uh -huh. zona, nacional, zona nacional, e outra estaba en Madrid, que era que zona, era zona republicana. republicana. Entón, o que fixeron foi recoller as súas memorias plan diario, a experiencia de cada unha, pero... e eh, A diferencia é iso, que son xente de a pé e que hasta agora as memorias que se contaron eran, pois, eso ou militares, ou víctimas, uh -huh. eran sempre... Non? A, a, de alguén, alguén moi implicado, non a contendas. Non de, de, non, de xente non de xente normal de e, e corrente que Justo. viviron unha guerra, pois, nun bando non, que dentro do que cabe, non os bombardearon, sí. pero... Noutro que, que, que sí que... Pois, ademais, eh, vese moi claramente a diferencia entre vivir nun sitio e noutro non? Porque, mentre unha fala da fame e das penurias que pasan para conseguir pois combustible ou outro tipo de, caso de, de recursos, claro. E a outra solo fala de que, bueno, de escasez de alimentos e da fame que pasan en Madrid. Uh -huh. O sea, que a visión dúas irmás, a mesma familia, as mesmas ideas, porque uh -huh. realmente tal pero colleu unhas en sitios distintos e a diferencia... Entón, o que conta, e, fora de ideoloxías, é mm. eh, como se vivía. A experiencia, efectivamente, de, cada unha delas. E dir de que, está, de las... que está, está narrado como se si fuera un diario e, que, de cada sí, unha delas. está escrito de como, como diario. Mira, é eh, que, o que pasa pero que foron diarios de... a posteriori. Ah, Quero dicir, ah, foi ah. contado, un foi contado creo que era as fillas, e unha delas contou yo a filla e outro a netas. Uh -huh. Pero si contado, eh, Elas foron facendo algunha cousa no seu momento, pero realmente a redacción completa é según o que elas contan, uh -huh. pero eso, é quen bueno, o edita despois. Está editado por Comares, non é unha editorial uh -huh. galega. Pero bueno, a verdade é que nos pareceu interesante porque, sí, por eso, sí. porque as unha parte en Galicia, eso, en Ribadeo, por exemplo, e ademais Eh, bueno, os a edición está a cargo de dous. De dous galegos. De dous galegos. Eh, pero está escrito en en, en castelán. En castelán. Sí. Bueno, uh -huh. pois pues vamos de recomendar unha visión feminina e ademais sin ideoloxía sobre o que foi a Guerra Civil. <laughs>